A escasa distancia da costa esténdese o municipio de Meis, onde a paisaxe está salpicada de viñedos e pequenos bosques de vegetación autóctona. A suavidade do seu clima favoreceu o poboamiento destas terras, como demostran os restos prehistóricos localizados preto do Monte Castrove. Este municipio mostra a beleza e a grandeza das zonas rurais, o encanto das paraxes ensebres, que son ademais o mellor exemplo da beleza de Galicia, a cal queda patente en cada pegada e en cada recuncho deste fermoso pobo, que amosa aos ollos dos visitantes un lugar inesquecible. O Mosteiro da Armenteira, referente turístico e eclesiástico desta zona, é o mellor expoñente do románico galego, aínda que o paso dos séculos deixou na súa estrutura pegadas de diferentes estilos arquitectónicos. A historia deste mosteiro está rodeada dunha aura de lenda, onde é moi difícil separar a realidade e a ficción. Meis é un paraíso no que se pode gozar da tranquilidade, do acougo e do contacto directo coa natureza. Meis faise grande polas súas xentes, amables e cercanas, polas súas paisaxes e pola súa contorna. Precisamente en Meis esperanos don Xosé Antonio, párroco de San Lorenzo, San Vicente e Santo Tomé. Para os fegreses, ele é o párroco das Tres Nogueiras. Podería dicirse que don Xosé Antonio leva nesta parroquia toda a vida, aínda que antes estivo como párroco en Vila de Cruces, xa son máis de 30 os anos que este sacerdote leva ao fronte de San Lorenzo, San Vicente e Santo Tomé. Falar da vida de don Xosé Antonio supón falar da súa vocación. Fillo dunha familia profundamente cristiá, a súa vocación sacerdotal naceu a unha idade temperá, aínda que foi no seminario maior cando tivo claro. A vocación non é un deseso de quen a busca, senón un don de Deus, e don Xosé Antonio comezou con 12 anos a sentir de algunha maneira o que Deus lle pedía. Foi a raíz duns exercicios espirituais, sendo xa máis maior, cando finalmente o viu claro, Deus quería que fose sacerdote. Bueno, yo creo que la decisión de ser sacerdote, como decisión, pues tardé 12 años, ¿eh? 12 años, ¿no? Sentí inclinación a ser sacerdote tal vez a los 12 años. Tuve una misión que daban los padres franciscanos en mi parroquia. Yo nací en la parroquia de San Martín de Calvos, en el ayuntamiento, en el concello de Touro, no ano 1940. Aos 7 anos quedei orfo de pai, ¿no? E iso tamén tal vez influíse bastante na miña vocación de sacerdote ou de crego. E a raíz de esa misión, pois o gusanillo iba por dentro, ¿no? E curiosamente, un chaval que iba conmigo a escola, díxome que se eu iba para o seminario, ele iba tamén. Entón, dixe, pois eu vou, díxelo na casa, a miña mamá, dice, bueno, pois nos pagamos. Entón, resulta, curiosamente, que eu despois non foi, eu fui. Os exercicios espirituais son unha experiencia que favorece o encontro persoal e comunitario con Deus. Foi precisamente nuns exercicios espirituais cando finalmente don Xosé Antonio deuse conta que o camiño que tiña que seguir para ser feliz era o do sacerdocio. Momentos intensos, recordo uns exercicios espirituais que nos deron un jesuíta maravilloso, non? Tiñamos exercicios espirituales todos os anos, unha semana enteira, non podíamos falar cos outros, era moitas meditacións. Foi de feito cando naqueles exercicios decidín xa o dice, no, eu creo que non teño outro camiño mellor para ser feliz. E como tiña moita gana de ser feliz, elegín este camiño.
A familia durante moito tempo tivo e segue tendo unha importancia decisiva na orixe de moitas vocacións relixiosas. Trátase dunha influencia indirecta a través do ambiente que nela se respira e da importancia de certos valores humanos e cristiás que na propia familia se transmiten. Sí, de pequeno a miña familia efectivamente foi sempre de igrexa. De tal maneira que a miña nai, que viña dunha parroquia do lado, chamaban de Andiade, o patrón era Santiago, non? E recordo xa de pequeno que ali, no crego, non tiña casa, era un anexo, non? E os cregos comían sempre ali na casa onde naceu miña nai. E xa tiña certa confianza cos cregos, metíanse comigo, dábame unha propina cando era rapaciño, e como eu era orfo, pois queríame máis, porque a xente dáballe máis, tería máis compasión, non? Entonces, pois, non cabe de que nací nunha familia religiosa. A miña naciña quedou viuda moi xoven, eu tiña 7 anos, éramos 5, e ali rezábase todos os días o rosario á noite. Don Xosé Antonio estudou no Seminario Maior e Menor de Santiago de Compostela. Ali creceu a súa vocación e aumentou a súa fe. Dos anos que pasou no Seminario Menor, este sacerdote garda centos de recordos. Ali pasou un tempo inolvidable. Pois os recordos son do mellor. Claro, o seminario estaba cheo entonces, no meu curso solo, chegamos a crego 54, no ano 1966. Era unha familia maravillosa. Todo foi bonito, non? Hasta cando me castigaban e todo. Non moito, non tanto como merecía, pero algunhas veces, efectivamente, estuve de rodillas e todo. Bueno, pero eso recordo agora, ese lugar, ese seminario. Non hai vez que vaya a Santiago que non pase polo seminario. De tal xeito que incluso vou a formación permanente, así polo menos xa vou unha vez á semana. Todo. Os momentos que viviu no seminario maior non foron menos importantes. Nun segundo, os recordos chegan á cabeza de don Xosé Antonio, quen recorda con moito cariño cada unha das vivencias que aprendeu e viviu no Seminario Maior, onde o coñecían e aínda o coñecen como Manín. Foron anos de moita ledicia, repito, porque éramos moitos, eu tiña moitos amigos. Eu creo que eran todos amigos, eu amigo de todos. Entonces se pasaban os días rapidísimo, non? Recordo que estábamos todos vestidos de sotana, con fajín e con bonete. Os xoves e os domingos salíamos de paseo. Íamos todos en fila, cruzando Santiago, non? Os rapaces algúns metíanse con nós. Todo eso, non? Pero era realmente ver aqueles rapaciños de sotana todos, non? Iso era unha alegría grande. Íbamos ao monte do Gozo, íbamos tamén ao Pico Sacro, andando, vamos, era todo xoventude. Había toda clase de xogos, cando chovía, pois tiñamos un salón para poder xogar o parchís, as damas, o ajedrez, o ping-pong, cantidad de xogos. E despois, cando non chovía, tiñamos pois un campo de fútbol, todos tiñamos, había futbolistas moi bons. Eso, pois, eu marcar unha vez un gol de casualidade, pero foi ben marcado. Había un xogador do Deportivo que se chamaba Manín, entonces a semana pasada había marcado un gol parecido. Eu marquei ese gol de volea, foi pola escuadra, igual co de Manín, e empezaron a dicir Manín, e hoxe moitos curas conocenme por Manín. Dende que estudou no Seminario Maior, este sacerdote viviu moitos momentos que lle marcaron e que recorda e non olvidará xa máis, momentos que foron un verdadeiro exemplo de vida para él. Bueno, recordo que me chamou moitísimo a atención. Estudiaba entón terceiro de filosofía no seminario. E pasou por ali un misioneiro italiano, Alfredo Amaldi,
que viña expulsado da China, donde él era misioneiro, ¿no? Bueno, chamaba a atención non por vir expulsado da China, senón porque se había cortado a lingua, cortouse a lingua. E claro, por que se cortou a lingua? Él estaba na cárcere, no cárcere, entón, estos misioneiros que estaban expulsando levábano a unha plaza, chamábanos a unha plaza, xuntaban a xente e dicíanlles: é verdade que os misioneiros dicenlle a ustedes que non poden descubrir secretos de confesión? Sí. Pois van a ver ustedes a ver se son tan valentes que non descubren un secreto de confesión. Sometíanos a unha presión tal e tamén o mellor dábanlle algúns tratamientos especiales, el anto temor de escandalizar aos seus feligreses propuso esa idea este, dice: Señor, acórdome que ti dixeches, se a túa lingua che estorba, arranca, se a túa man che estorba, che fai pecar, corta, eche mellor non entrar enteiro no reino dos céus, caír enteiriño, non ao ceo. Entón fixe unha serie de puntas e dixo: mal, voume a cortar a lingua, a ver son capaz. E así non falo, non podo falar, e non podo descubrir, non podo escandalizar os meus feligreses. Unha prova, cortou algo e dixo: pois son capaz. Entón cortou de todo. E claro, iso a min impresionoume. Don Xosé Antonio é, ante todo, un sacerdote bondadoso e xeneroso, xa non só polo que comentan os veciños, quenes están encantados co seu párroco, senón polas accións que a diario realiza. A solidaridade deste párroco non entende de fronteiras nin de límites, tanto é así que é coñecido en moitos sitios polas súas iniciativas que perseguen, ante todo, axudar aos máis desfavorecidos. Fai 6 anos, nunha das 3 parroquias que están ao seu cargo, por iniciativa de don Xosé Antonio, comezaron a plantar patacas na finca da Casa Reitoral con fins solidarios. A igrexa poñía o terreo, os veciños o traballo, e a colleita enviábase aos irmáns misioneiros dos enfermos pobres de Vigo. Unha iniciativa orixinal que se estendeu ás 3 parroquias que están ao seu cargo e que cada ano axuda moita xente. Cando se podeu falar da crise, dixen eu: bueno, pois hai que facer algo. Hai terras que están sin traballar, entonces podemos facer algo por eles. Empecéi con esta idea hai 5 ou 6 anos na outra parroquia que leveu tamén, que é de San Vicente. Ali ten a rectoral pois unha finca que estaba sin cultivar. Puxen a idea, pareceulles moi ben, empezaron a facer eles plantacións. Entón, o ano pasado, pois, dixeronme aquí, dixo: nós tamén podemos facer o mismo. E, efectivamente, pois, contei con moitos voluntarios, a maioria destes son todos voluntarios que veñen á plantación das patatas. E, claro, que iso ten o seu traballo. Entón, pois, facía falta tamén traballar a terra. Aquí temos o trator e o tractorista, que é o que fresa, o que labra, o que prepara as terras para pois, sembrar. E despois toca a campana e dice: señores, tal día facemos a sembra das patatas. E acuden aquí, pois, moita xente, 20 e tantos, 30 e tantas persoas, que é unha maravilla velos como traballan, con que alegría traballan. E así suxeu esa idea. Entón, despois tamén, outra parroquia que levo, que é a de Santo Tomé de Nogueira, vamos ir agora ali, a ver se nos están esperando, e resulta que xuntaron 3 fincas que estaban tamén sin cultivar. Este ano é o primeiro ano, ¿no? 3 fincas. Chamamos ya estas fincas a finca da solidaridade. Aquí hai dos hermanos, a ver, podes acercar, por favor, hermanos. Esta é unha xuntanza internacional, porque aquí xa tuven eu algunha veces a comer de 5 países distintos do mundo, Entón, aquí temos o hermano Víctor Hugo.
E xa vedes, un chaval guapo, simpático, ten moitas cualidades, e dedícalle o día enteiro, desde que se levantan, a que hora vos levantades? A seis, para aqueles que tal. Entonces, pues, empezan o traballo coa xente máis necesitada, de falta de cariño, ese todos os días, eu digo yo a mis feligreses, mira, de nós traballamos un día, ou dous ou tres, eles son 365 días, en donde están disponibles non 8 horas, nin 10, nin cantas horas disponibles, todas, día e noite. Pegada a esta finca atopamos a igrexa de San Lorenzo, un fermoso templo feito completamente en pedra e ao que don Xosé Antonio chegou como párroco no ano 1978. A beleza deste templo pode apreciarse en cada recuncho e en cada unha das imaxes que o compoñen. Don Xosé Antonio conta en cada unha das súas parroquias cun coro que se encarga de poñer a nota musical a misa dos domingos. O coro da parroquia de San Lorenzo, do que este sacerdote é presidente, lévase a 33 anos e todos o coñecen como o coro no so aire. Esta iniciativa xurdiu no Nadal como a unha cousa puntual, pero polo que parece naceu para quedarse. Bueno, este coro nació así de una forma muy puntual y curiosísima, ¿no? Yo vine para esta parroquia el año 1978, ¿no? Y en esa vine en marzo, y en las primeras navidades pues se juntó un grupito para cantar villancicos, ¿no? Entonces vivía un personaje muy famoso y querido en esta zona que se llamaba Sanote, y nos animamos, tenía un acordeón y entonces pues empezó la cosa a tomar cuerpo ya, ¿eh? Y nació la idea de un coro ya. Entonces, esta que tengo aquí, que tenía este niño, pues él tendría los años que tiene ahora, el Quique este, ¿no? De 4 años, ¿no? Sí, y entonces, pues, nació el líder del coro y llevamos ya 33 años, me parece, ¿no? 32 años, ¿no? Máis de 30 anos xuntos dan para moitos momentos e anécdotas. Bueno, unha vez fomos cantar unha iglesia, e daquela canto empezamos, levamos batería e acordeón. E tuvemos que subir a batería polo campanario, non nos collía polo... Foi unha anécdota desas, bueno, pois, hai moitas, non? Esa foi unha delas. Ser María,
A igrexa de San Vicente de Meis é outro dos templos que están ao cargo deste sacerdote. Feita completamente de pedra e rodeada dunha vela parase, a de San Vicente é unha igrexa acolledora. A beleza dos retablos da igrexa chaman a atención da xente. San Vicente é o patrón desta parroquia, unha festa que celebran o 22 de xaneiro. Os veciños da parroquia de San Vicente celebran tamén con moita emoción a Virxe do Carme. Don Xosé Antonio comezou a facerse cargo desta parroquia en 1985. Cando un leva tantos anos nunha parroquia é que está a gusto, senón marcha, non? Entón, pois aquí, coñéceme tan ben que perdóanme o que haxe que perdoar, hai moita confianza con esta xente. O sea que é unha xente que realmente ten fame de Deus. Nos anos que leva como sacerdote, don Xosé Antonio viviu moitísimos momentos, vivencias que o marcaron e o fixeron madurar na súa fé. Momentos que conseguiron emocionalo e facelo sonrir, e outros incluso que fixeron que a súa decisión de ser sacerdote cobrase aínda máis importancia para él. Cal foi o mellor, pois case non podría decir, porque houve tantos e tantos momentos, non? Na miña condición. Recordo unha vez, en unha ocasión, pois iba a visitar unha persona enferma, xa hai moitos anos, non? Entón, aquela persoa, pois, estaba un pouco alexada. Vamos, non iba á igrexa, pero era boísima persoa. Eu fui unha vez, outra vez, foi unha enfermedad longa, non? E recordo que, estando un día, xa ele, don José, quérome confesar. Eu quedei sorprendido, non? Quérome confesar. Bueno. Recordo que confesouse, unha confesión maravillosa, e dende a casa do enfermo, recordo que salín da habitación e abraceime ao familiar chorando. E son destas, casos destes, moitos, destas satisfaccións que un sinte, como eu dicía, o Señor, xa valeu a pena que fose cura, por esta noite sola, xa valeu a pena que fose un sacerdote, non? A fé o é absolutamente todo. Tanto é así que non titubea a hora de dicir alto e claro que sen fé a súa vida non tería sentido. Pois a fé na miña vida supón ser feliz. Non son capaz de concebir que sea feliz unha persoa que non teña fé. Non son capaz de concebilo. Creo incluso que non se dan conta, pero a fé realmente é unha riqueza. A maior das riquezas. Pero efectivamente, sin fé, o mundo non ten futuro. A igrexa de San Vicente conta tamén cun grupo de adoración nocturna que ten por fin esencial vivir a Eucaristía adorando e velando comunitariamente ante Xesús sacramentado durante a primeira noite do primeiro venres do mes. Bueno, a nivel personal, pues fue precisamente lo que es la adoración nocturna. O sea, que es estar aquí, hacer compañía, prestándole nuestra admiración y pidiéndole nuestros beneficios, haciendo compañía al Señor durante unas largas horas de la noche. Y eso a mí me satisface. Creo que eso es un sacrificio. A parroquia de San Vicente ten tamén un coro parroquial. Vanessa é dende o ano pasado a encargada de dirixir estas voces. Ela leva ao seu cargo 4 coros máis. Pues mira, la idea surge de un amor apasionado al canto, ¿no? Desde niña. Me viene de familia ya, pero
Con 12 años dirigí por primera vez un coro parroquial y a raíz de ahí, pues bueno, me formé y aquí estoy a día de hoy, al cargo de 5 agrupaciones ya. Lo mejor es que le das muy poquito y te dan a cambio muchísimo, ¿no? Mucho cariño, mucha entrega, mucha... Es que es increíble trabajar con ellos porque se entregan totalmente, ¿sí? Entonces, se lo trabajan muchísimo y bueno, esto es lo que más valoro de ellos. A nosa seguinte parada, lévanos ata a igrexa de Santo Tomé de Nogueira. Aquí, don Xosé Antonio estreouse como párroco desta zona no ano 1978. Fai uns anos no interior deste templo, descubriron unhas pinturas gravadas nos teitos da igrexa que datan do século XVI, unha verdadeira obra de arte. Moitos incluso din que esta podería ser unha das igrexas máis antigas da comarca. Tenemos ahí la Anunciación, la Virgen María, tenemos a San Joaquín y Santa Ana representados, y entonces tenemos aquí al lado, tenemos el nacimiento, ¿no? El nacimiento. El niño, cuando restaurado, pues aparece sin ojos y no podían ponerle los ojos, ¿no? Y luego pues vemos que los pastores y vemos que ya la adoración de los Reyes Magos, que tuvieron muchísima suerte, porque cuando estaban las pinturas todas logradas al completo, pues añadieron esta capilla. Y entonces menos mal que quedó ahí la adoración de los Reyes Magos, que también se descubrieron hace unos cuantos años. A Eucaristía es surreal y personalmente presente no pan e o viño que o sacerdote consagra. A Eucaristía é o alimento da alma, o momento máis importante no día do sacerdote. Pois é o corazón da vida dun crente, non? A Eucaristía é o máximo, non? O máximo. Tal vez esta crisis que hoxe padece a sociedade, ou que non nos parece que é unha crisis grande, pois é precisamente por non arrodillarse diante do Señor, non? Eu digo yo unhas veces ao noso queridísimo arcebispo don Julián, e digo yo así con moita confianza, don Julián, a crise de hoxe é crise de rodillas, di él, é máis de codos, ou sea, orar e estudiar, non? Don Xosé Antonio é un home feliz e se lle nota nos brillos dos seus ollos, ao sonrir, ao falar, cando explica como foron os seus anos no seminario, o tempo que leva de párroco, cando presenta os seus fegreses, explica a súa vocación, ao falar de Deus, cando conta que lle aportou o sacerdocio, cantas alegrías lle deu, ou cantas veces lle fixo chorar de emoción e le dicía. Sí, teño os soños, creo que son os mesmos, de cando dixen a primeira misa. Pero claro, as forzas baixan, non? En ese sentido, non cabe duda de que cumprín moitos soños. Desde o ponto de vista, diríamos, humano, non desexo máis. O Señor portouse comigo demasiado ben, e agora penso e digo, Señor, se no mundo hai 5.000 millóns de personas que tuveron moita menos sorte que a min, 5.000 millóns de personas é moi fácil de decir, pero eu sei que 5.000 millóns de personas viviron moito peor que a vivo eu. Entón digo, Señor, isto é demasiado. Entón, como aspiración xa humanas, ninguna, non? Ninguna. Estou satisfeito e diríamos oteando o horizonte do Señor, pois cando queiras, espera un pouco, non teño prisa,
pero nada máis, pero sí, realmente os meus soños pois foron moi ben cumplidos. Don Xosé Antonio é unha persoa familiar, un párroco rural, un sacerdote cheo de vida, de ganas de facer cousas, de axudar aos demais, que se deixa pel en cada unha das cousas que fai. Un sacerdote exemplar deses que quedan para sempre no corazón das persoas. Quere que visitemos a súa parroquia, apetécelle que coñezamos o seu párroco, pois non o dubide, póñase en contacto con nos a través do teléfono 981-55-83-46, 981-55-83-46. Tamén pode escribirnos o correo electrónico parroquias@populartvgalicia.net. Ou se o prefire, pode deixarnos unha mensaxe no Facebook do programa. We'll be right back.